A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, visitou o Concello de Valga para asinar un convenio de colaboración para a creación dun centro de interpretación da caña do país e a climatización do recinto do Belén artesanal en movemento. Para min, que sexa unha realidade a asinatura deste convenio de colaboración co que queremos seguir impulsando ese Belén artesanal que é tan singular e que acadou hai pouco a declaración de festa de interese turístico autonómicos, para nós cheanos de satisfacción. O convenio recolle unha chega de 45.000 euros para a climatización do Belén e, por outro lado, uns 104.000 para que o Concello de Valga leve a cabo a primeira fase da Casa da Caña. Nava Castro destacou a aposta de Valga por promocionar os seus recursos turísticos. Un recoñecemento e unha asinatura polo que o alcalde se mostrou agradecido e sinalou que ambas actuacións son moi importantes para Valga. Vamos a asinar un convenio para dúas obras creo que moi importantes no noso concello, como é climatizar o que é o Belén artesanal en movimento e, por outra banda, pois o convenio tamén é a primeira fase de a construción da remodelación do edificio que vai a ser destinado para centro de interpretación da caña. Para aqueles que non saiban do que estamos a falar, o Belén artesanal de Valga conta cunha superficie aproximada de 400 metros cadrados e con máis de 4.000 figuras, todas elas realizadas de xeito artesanal e moitas en movimento, un reclamo que atrae cada ano a máis curiosos á vila.